Este é un dos lugares máis emblemáticos de Galicia no eido cultural, Sargadelos. Hai 2 anos acondicionouse un dos edificios do seu conxunto arquitectónico declarado ben de interese cultural para convertelo en museo de cerámica e ensinar ao mundo unha pequena parte da grande revolución cultural que partiu deste lugar. A través de 7 salas e logo de rescatar os ambientes orixinais, o edificio mostra a historia da cerámica, a evolución estética da produción de porcelana e o importante papel que Sargadelos xogou na cultura galega. A primeira das estancias amosa un conxunto de olería tradicional galega, pezas que nos inicios de Sargadelos mostraron o camiño e o bo facer dos oleiros tradicionais. A carta xeométrica de Domingo Fontán preside a biblioteca, un espazo arquitectónicamente moi interesante pensado e deseñado por Isaac Díaz Pardo e Andrés Albalat, igual que os mobles ou lámpadas que decoran a estanza. A sala de porcelana do Castro contén unha selección de pezas desde 1940 ata a actualidade. As máis importantes do espazo, a xarra macho e a xarra femia, feitas por Isaac Díaz Pardo. Baixelas únicas personalizadas ou o mostrario de ventas orixinal de Cuncas do Castro. A tradición relixiosa tamén está presente nas pezas de Sargadelos. As experiencias cerámicas feitas aquí desde 1970 no Laboratorio de Formas Nado da Paixón de Isaac Díaz Pardo e Luis Seoane tamén poden admirarse neste museo. Aplicar arte aos obxectos cotiás era o principal obxectivo destes artistas, incluso nas cadeiras que integran o auditorio do museo. A humilde vivenda de Isaac Díaz Pardo e obxectos dos Sargadelos actual completan este museo.